saliendo na mañá salen na televisión. Non fai falta, que baixo así. Traigo a chuleta, pero como sempre non a vou a seguir. Bueno, pois nada, queremos dar as gracias a todos por estar connosco este ano, pedirvos disculpas por facervos esperar, pero son moitas as cousas que hai que atender e a veces pois hai que dedicarlle un poquinho máis de tempo. Escoitadesme ben? Sí. Bueno, pois nada, un ano máis fixemos un esforzo para facer unha festa divertida na que o pasara todo o mundo que asistira, que se divertira e que o pasara ben. Todo este pobo colabora para organizar esta festa. Como sabedes, unhos fan as rosquillas, outros preparan os vestidos, outros preparan o licor, outros montan por aí as mesas. Bueno, a verdad é que nos dá moito traballo e todos os do pobo somos protagonistas delo, pero os importantes protagonistas sodes todos vós que estades aquí hoxe. Entonces, vou pedir un aplauso para todos vós. E para non aburrirvos, vamos entrar xa en materia. O ano pasado a xente que estuvo aquí sabe que organizamos un desfile chamado Desfile de Moda do Sacho, que estaba máis centrado nas laboras de labranza da xente destas aldeas. Este ano cambiamos o xeito, en vez de centrarnos nas laboras, ímonos centrar nas tradicións. E moitos non sabedes que a festa do San Antonio é unha festa moi antigua, pero xa a festa da rosquilla. Hai moitos anos celebrábase xa a festa da rosquilla, o que pasa que nós non nos acordamos deso. E entonces este ano queremos recuperar aquela festa da rosquilla na que asistían as autoridades importantes do pobo a inaugurar a festa. Entonces, vayan tomando asiento, señores e señores autoridades. Que sobre disto outro lado. Bueno, como non sabedes que son as autoridades, vou proceder á súa presentación. Antes de nada, boas noites, señor alcalde. Don José Méndez dos Gómez de Casardeita, acompañado da súa esposa, doña María T. Gómez dos Méndez das Bouzas. Un aplauso. O señor mestre, un aplauso. Don Jaime Méndez Paz, diplomado en letras pola Universidade de Castrovil tras 20 anos de duros estudios. A súa ilustrísima o señor obispo don José Nieves, perteneciente á diócesis da Fontiña, Filindo Paz. Un aplauso. Doña María Teresa, esa muller imprescindible po señor obispo, pendiente de todas as súas labores e necesidades, de todas, cando digo todas son todas. De quen non vou dicir, pero enténdese, verdad? Un aplauso. Se puderas poñer ese farol un pouquiño ali ou pali, pero aí está de maravilla. Bueno, este ano teño que ter chuleta porque son moitas cousas e a cabeza xa cada vez vai a menos, Entonces, imos facer unha inauguración oficial da segunda festa da rosquilla. Eso viñamos todas as autoridades, sabedes? Pero que está a rosquilla? Non falta nadie, falta o secretario. Uxe tiña que traballar, facía veladas. Entonces, como xa dixo Deli, teño aquí á miña izquierda o mestre. Sabe de todo menos de traballar.
O señor obispo, coa carreira que leva chega pronto a cardenal, Eu son o señor alcalde. Sí, esta é a miña dona. A miña dona porque parece que é algo compartida, pero bueno. Temos por aí tamén a don Xosé. Só é para recordarlle que estas celebracións para nós traen moitos gastos e sacrificios. Entonces, a ver se puidera botar unha man, polo menos para axudarme a pagar este traxe que costoume polo menos o que me dio tempo de contar, alá para 3 cans, que eran os que viñan correndo detrás miña cando salín con el do comercio. Aquela ben, Bueno, e agora eu, con permiso de Deli. Un aplauso pesa... perdón, pensei que se rematara, señor alcalde, non era eso. Non, eu queria che pedir permiso. A mí? Sí. Sí, porque Es unha servidora. Sí, porque o Lamas casi non é nada implicado aquí, pero bueno. Contarlle como foi un pouco o teu embarazo. O meu non é do cura fixo, Pois o Lamas tamén non ten dúdas. Pois ele estaba presente. Bueno, entón dame permiso un pouco. Sí. Vale. Espera aí, que non me dá a chuleta para máis, hombre. Agarremeis que isto que era un pouco en secreto. Se me perdonade, vou me sentar, Que isto era un pouco secreto, pero conto volo a vos que non se vai enterar máis nadie. Isto aconteceu aí máis ou menos hai un ano e pico. Andaba a Rosa é a nai. Andaba a dicir, Deli, podíamos traer un pequeniño para a casa, porque nós agora o teu pai vai botar a partida, chega, cena e deitas e non hai outra distracción na casa. E Deli, pero Rosa, xa intentamos, levamos dando voltas e máis voltas, e non hai maneira. Bueno, e si quedou a cousa de momento. Pero un día estaba o Lamas ya Deli vendo a televisión, e nisos programas, esos informativos de medicina e cousas desas, que salen os médicos e falan de todo, dixo, mira, a fecundación in vitro. Sei que non falla nunca. Entonces, Lamas, que facemos? Deli, se o que tú digas, vai á misa. Alá anduvo pregunta, porque eles, claro, non sabían moi ben o que era. Pregunta, hasta que un día coincidiu co Elisa do Costa. E dixolle a Elisa, eu deso de in vitro teño un. E vai-nos de maravilla. E deixarmo probar, dixolle a dela. Si, muller, como non. Bueno, alá o probaron, e volta de aquí, e volta de ali. E onde podemos conseguir outro? Iso vas onde ao Freigido, a Orense. Ten ellas que queiras. E máis alá marchou lá, María Deli, e dixo, queremos unha como a da Elisa Costa. E non vai a ver o que era. Unha cociña vitrocerámica. Ora, mirai, o que eu non saber, Bueno, alá veo o Freigido, trouxo a recato. E nomás trouxo a cociña, montaron e tal, e dixo a Deli ao Lamas, pois agora que temos, probamos. Coincidiu, e nomais alá vai. Iso, a primeirinha, non fallou. E dixo a Deli, Lamas, isto é unha maravilla. Vamos a contar a Rosa, verás que alegría leva. E se foi, Rosa, compramos a vitro, e nomais quedei preñada. A Rosa con a alegría que non nos sabedes ben. E aí está o resultado. En nada, xa sabemos o que é. Que che parece?
máis ou menos foi así. Parecido ou non? Sí, sí. Bueno, pois ese é o embarazo da Deli. E agora non teño nada máis que dicirvos. E o señor obispo, por favor, proceda cando poida. De silencio que o señor obispo está nun acto eclesiástico que merece todo o respeto. Un aplauso para o señor obispo. As 12. Vanme dar as 12 e a miña María díceme que estía é unha casa ou non estía, esa hora fai o amor. A continuación estaballe contando que hai un grupo de matrimonios deste pueblo que lle queren ofrecer uns presentes pola súa colaboración co povo. Parecelle ben? Todo o que sea dado. Bueno, pois entonces vou empezar a presentalos. A ver, pois dígallelo que pai a un vindo. Bueno, pois van a pasar primeiramente o señor Don Antonio Costa e a súa esposa co presente. Creo que lle queren dicir unhas palabriñas. Boas noites, señor alcalde e señora. Queríamos facerlle un regalillo porque tense portado con nós que de maravilla. Entonces, como nós é o segundo ano da rosquilla, pois é o típico deste pueblo de aquí, de Ouzas, queríamos facer ese regalo, pero necesitamos poder poñerlle en algún sitio a ver se ten máis burato que o ano pasado. Moi pouco burato. Bueno, podemos arreglar eso. Pois, postos para colgar, hai uns pouco enganche, Ai, isto é da medida xusta, Pois, moitas gracias, pero agora casi vos agradezo o burato canto máis pequeno mellor. Cada vez o bolo tapado peor. Moitas gracias. Bastante escurridizo. Ai, este trai pelo por fora. Boas noites, señor alcalde. Trae-me aquí este regalinho, é pequeniño, pero hai que se conformar, porque nós somos vellos, entonces. Pois moitas gracias. Esperemos que lle salan os cornos polo que estou vendo. Que lle salan os cornos ao cabrito e non a min. Señor obispo, e logo, que pasa na mágoa? É que eu penso que tiña un lixo a súa muller aí no cu, señor alcalde, por eso yo estaba sacudindo. Mas con lixo parecía un lamparón, Porque, Dios mío, Jesús, mira, se coño color a saia todo. Dios mío. Señor obispo, cruce armados. Moitas gracias. Pois, por favor, a muller do obispo, ou quer dicir, a criada, a ver se colle aquí a cabra un momentinho. Eu diríalle que berre ben, señor alcalde, presente, porque aquela xente de atrás igual non se entera. Oíder ben aí por atrás. Porque se non acercai por máis pa diante. Isto é como na misa cando dice o cura: hai sitios vacíos, vinde pa diante, vinde pa diante. Podedervos poñer... Buenas noches, señor alcalde. Boas noites. Como está? Bueno, non ten dúda, non ten dúda. Por mire, eu traio-lle aquí un licurcinho.
do que nós facemos no noso povo. Espero que o probe. Bueno, isto dá algo máis que para a prova. Xa quere o catador tamén, non é? Isto tamén sabe de todo. Que? Hai que agarrarse a parede, eu? Dalle por aí e convídame a esa xente que está temblando toda. Estes son dos meus, a vida como leve vela, é o que se leva. Eu espero que usted lle día a prova máis á súa muller, porque para que non estea toda a noite, esta noite nunca me dói a cabeza, esta noite nunca me dói a cabeza, que se poña, que beba outro tranquilo, e que non se queixe máis desas cousas, para que usted como ten que vivir. Eso se lle tiña o remedio. Dígolle, dai-me a cabeza, pona para un lado. Doen os brazos, estiros por lados. Pero tamén me doen as pernas, son para apartar. Pois está moi ben isto, está moi ben. Eu espero que usted, como por ser o señor alcalde, que nos beneficie en algo. Cando nos fan falta as cousas, que non las día. É que non haxe que pedirlas dúas veces. Si, muller, si. O poste diante da luz diante do patio, da casa e outro dentro do patio, para que se alumbre na bodega. Cando vai a encher a botella outra vez? Pois é, si. Quedamos neso, non te preocupes, está feito. Veña, Señor cura, esa mão cruzada, Pero, Jesús, Dios mío, pero... Que carreira leva este cardenal? como te enrollas? Boas noites, señor alcalde. Moi boas noites. Esta pita, porque cando os ovos cada día. Entonces parece que a súa muller non encontrou ovos, cando quiso fazer un buscón. E sei que os tuvo que buscar un do señor obispo. E se non que o diga ela. Foi certo. Sí. Ai, pero iso foi aquel día, as malas lenguas, por unha vez. Aquel día tiña os meus a chocar. Entonces, para non movelos, foron un dos do señor cura, porque sempre están rolos. A ver onde quer que lle deixe o presente. Non, o presente é o futuro. Dígalle moi ali a muller do obispo, faga un favor. Un aplauso. Ai, boa noite. Imitai o Sacho o que podes achar. Pois agradezo-te moito. E isto como se usa? Ai, é iso que eu pasei algunhas veces e vía así a xente andaba por arriba e por baixo, por arriba e por baixo, por arriba e por baixo. É iso. Ai, Jesús, ojalá non me vai a dar a tentación. Como fala, Jesús. Moitas gracias. Gracias. Un aplauso. Moitas gracias. Bueno, creo que me falta alguna. Está para vostede, señor obispo. Traemos a novela de San Antón para que aprenda a ler, pero le ha de bajar, porque se estamos cansados de oírlo de tanto a correr. Non poña esa cara de tonto. E vos, que cando nos estamos en Bendito tú eres, usted xa está entre todas as mujeres. Un aplauso para esas señoras.
final, este solo toca. Quen lle ofrecerá, é clara, que lle ofrecerán outro presente ao señor obispo. Póñase de pé, señor obispo. Boas, señor obispo. Traemos este rosario con que rezamos a novena do San Antonio. Sabemos que é moi devoto ao noso santo e todo o povo está de acordo en regalarlo. Gústalle, señor obispo. Pois entón, vamos a poñer. Por favor, háganse así. Por favor. Un aplauso para estas señoras. Señor obispo, os presentes foron poucos pero pesados, acabáronse. A continuación, os nenos, as nenas non, os nenos. Dómeme un mestre a bar, elle dura e resistente, elle de castiñeiro, non hai lomo que rompa. Pois facíame moita falta porque para domearvos a vos teño que hacerme boa. Moitas gracias e xa probaredes de vez en cando. Id afiando as orellas. Señor mestre, creo que lle traen algún presente máis. Ai, sí. Pois que a ver que veña novo por aí. Non, pero é así de vez en cando, como que non está por aí e como me ofrecedes vos, pois ainda se pode fumar. Tome, que xa sabemos que ela o prohíbe. É coíba, lleche boa, isto está moi ben. Igual queredes o aprobado, pero peso despois a fareivos unhas pequenas preguntas. A ver, onde vou? Ti que reír moito. O regueiro máis importante de España é o que pasa por Arbouzas. Pasa por Casardeita e desemboca en Oleiros. En que pueblo que naciches tú pasa, ademais de Oleiros? Portugal! Polas Arbouzas! E mariño vai. Levarémoslle un puro á escola por se a vara non nos dá a acabar. Moi bueno, pois cada día que me traigades o puro perdono a vara. Vale? Un aplauso para estes nenos. Querido mestre, quería ofrecerlles estes alimentos para vostede. Moitas gracias, miña Roliña. Tome e aliméntase. Gracias. Os nosos pais dinos que vostede pasa moita fame, inda que non o pareza. Pero eche de aire todo. E xa sabe, a ver se nos aproba, que ben que o merecemos. Pois, ese vou facer unha pregunta solo para ver como os andades vos por aí que... Esta... Ou non? Non, si unhas a ti. Pensa un pouco e é moi fácil. O Antonio Costa de Arbouzas, sábense de si, tú conóceno. E como se apellido o Antonio Costa? Que chegou ao final. Señor alcalde, é que xa se me olvidaba, Parece ser que hai unha variante desta vez. Resulta que a xente do pobo este ano quiso elixir reina das festas. Ai, Entonces,
porque temos 5 candidatas. E claro, e pelexanse, hai que elixir unha reina solamente. Oh, no, o señor obispo desencantado. Se son candidatas, hai que atarlle as patas como cabrito. Entón contamos con vostedes para a selección. Sí, muller, como non? Van subir aquí ao palco ou vanse quedar aí? Casi é mellor que pasen aquí que podemos catar máis cerca. Pero eu penso que as ven mellor aquí desde arriba, por si hai que pedir a colaboración do público. Bueno, pois que pasen logo por aí arriba e nos damos a espalda ao público un pouquiño, con permiso diles. Aquí, señor, que está ali ca música, é malista. Porque xa sabe, van a entrar así bailando un pouco como... Parecelle ben. Están... Un aplauso. Baila un pouco, baila un pouco. Que enseñe pata, que enseñe pata. Moi ben, un aplauso. Olha aí, un aplauso. Un aplauso para mi Berea. ¡Ese meneo! Non se lleve nada. Vamos baixando esta música. Vais a ser testigos de algo especial. Animada aí, povo, venga. Vamos para flipar. Hay tantas cosas que os van a encantar. Modelo de Coco Chanel. Hay las cosas hermosas de la realidad. Un espectáculo sin igual. Moi ben, un aplauso para mis pais. Que mis ojos se despierten con la Modelo de Adolfo mirada Domínguez. yo. A Dios le pido, madre no se muere, que mi padre me Señor recuerde. obispo, tape os A ojos Dios que le esto ten pido, que me des a mi transparencia. lado y que más nunca te me vayas, mi vida. A Dios le pido, que mi alma no descanse cuando de amarte se trata. Un aplauso para mis carreiras. Ese carteliño, que se vexa ben ese carteliño. Toco tu piel y empiezo a caer en peligro, demencia y excesos. El verte bailar es casi un ritual y sabes que te deseo. No sé controlar la locura que hay en mí, es irracional. Muy bien. Un aplauso para as candidatas. Bueno, alcántese a miña muller. É o que fai con usted. Ai, Jesús, Dios mío. É a costumbre. Señor mestre, isto non é de ciencias, home. Isto usted non... Pensei que era anatomía. Entonces, eu casi dicía que pegaran así un paseíño por diante. Señor mestre, eu casi chamo a cada unha e vanas explorando dunha en unha, porque, a ver, mis capilla, poñas aí no medio, por favor. Aí, moi ben, detrás do cartel non, porque senón non se lle ve. Aí non, quero... Esta soltura ten, Adiante, proceda.
A ver, que... Ustedes que dicen? Casi era mellor que aprobara o obispo. Hai que apagar isto. É de liberación secreta. Ten razón. Esta que lle damos, non? A ver, da lista que temos aí aquí, cal vai mellor, non? Para que non se entere o público esta na deliberación. Mover moito non te moves. É o caso... Que estén algo tapado e molle poñer misa en cantos ocultos. Por ben. Porque antes movía moi ben o cu. Ten aí calquera tema, dos que sonaron antes, da igual. Señor mestre, eu pensei que non era vostede así. Home, é o que hai que fixarse un pouco no meneo. Como usted é o único que non trae señora hoxe. Claro, que E hai algún que pensa que a trae, pero tampouco é certo. Xa vale. Esta se está valorado como morre con frío, 1000 bótate a correr. Poñas aí un momentiño, un aplauso para mis os paus. E a continuación quedan 2 títulos por colocar. Vamos palabra. E por aquí en Iscabadiña que os premios, por favor, señor obispo, por favor, señor mestre, teñen aí anotados as titulacións. Vamos a presentar, a proceder a coronar. Ala vai, que me dá. Por favor, a mis non temos palabras. Pase para aí pa diante. Coloca a banda, mis, non temos palabras o señor mestre. Por favor, picos. Na boca. Dentro un rato.